Os recursos humanos son un dos alicerces do sistema sanitario público. Para prestar unha asistencia pública e de calidade necesítase ter un cadro de persoal suficientemente dotado para que dé resposta ás necesidades da saúde da poboación. Dende o ano 2009 que chegou o Partido Popular e a súa taxa de reposición, na Galiza lévanse perdido miles de postos de traballo. Asignaron un plano de estabilidade para que din eles que vai a recuperar o emprego, na que este ano se convocan 1.616 prazas, plano que está asignado cas organizacións sindicais do ámbito do Estado español, cando ha recoñecido na mesa sectorial o número de prazas vacantes que en este momento están no Servicio Galego de Saúde é de 6.000 prazas. Dende a CIGA levamos anos reivindicando que se necesita dar estabilidade no emprego para que todas e todos os traballadores teñan unha situación persoal que lle permita facer un proxecto de vida na Galiza e non teñan que emigrar, que lles permita ter unha condicións laborais dignas e que recuperemos eses 6.000 postos de traballo para dar unha asistencia sanitaria pública e de calidade.